Pois de novo estamos con todos vostedes. Lle damos a boa noite e a benvida a Cesario Pardal, presidente do Clúster de Turismo de Galicia. É dicir moito, é dicir, bueno, vamos a analizar todo o sector e todo o mundo do turismo. España tuvo récord, con 90 e algo de millóns de visitantes, pero Galicia casi o 10%. Eso, para o noso territorio, benvido, boas noites, señor Pardal, canto supón eso? Boas noites. Canto supón? Pois salían os datos fai uns días, 8.890.000 visitantes que obtivo Galicia. Indudablemente, pois é unha boa cifra. Nós sempre decimos que está mal falar de cifras, posto que o sector o que busca é a rentabilidade. Indudablemente foi un bo ano turísticamente falando, e se os datos de España eran bos, os de Galicia tamén foron moi bos. Bien, ademais a rentabilidade se incrementa nun 7%, máis ou menos, según o INE, non? Incrementase nun 7% debido á inflación. O sector pois ten que tamén amoldar os precios o momento que estamos a vivir. Sí que é certo que subeu a vida un montón, pero para todo o mundo, e o sector tense que amoldar. Esa subida de entre un 5 e un 7% tamén fai que os nosos establecementos pois tamén sexan máis rentables. Cando falamos de establecementos e cando falamos de turismo non é só hoteles, é casas turismos, é casa rural, non? Efectivamente. A roda da economía me gusta sempre poñela en valor porque pode haber xente despistada. Sí, veuse na pandemia, pechou a hostelería e o comercio morreu. E indudablemente unha vez que a hostelería abreu, o comercio volveu a resurxir. O sector do turismo en Galicia, os datos oficiais representan entre un 13 e un 14%, nós do sector decimos que representa un 25% do Produto Interior Bruto, son máis de 150.000 empleos directos que xenera o sector turístico, que podía xerar o doble, porque o sector turístico ten moito recorrido en Galicia. Pero nestos momentos solo genera directos 150.000 postos de traballo. Antes de meternos en fonduras e de ir a Madrid, a Fitur, acabou o ano 25, que balance fai, señor Pardal? Positivo, francamente positivo. Non tiñamos esa... bueno, prevíamos que iba a ser un bo ano. O mes de xuño foi un mes bastante floxo para o sector, tiñamos ese medo de que o verán non resultase como realmente foi, un moi bo verán, e as cifras de ocupación foron francamente boas. O sector de hotelería pois recaudou aproximadamente en torno aos 500 millóns de euros, un 7% máis que o ano pasado, un incremento tamén no número de contratacións na temporada estival. Polo tanto, un bo resultado para o sector, é un bo resultado que firmaríamos este ano 2026. Pero que se espera que todavía sea mellor. Bueno, ainda que temos os handicaps que logo entraremos neles. Todo é millorable, pero desde logo que non podemos decir que o ano 25 fose un mal ano para o sector. É un ano de récords, valorado desde a Axencia de Turismo de Galicia, tamén desde o clúster, que digamos que a zona empresarial e comercial que temos en Galicia aí aglutinada. Digamos que as previsións e, digamos, casi non metemos despois no que son nos problemas e nos obxectivos. Entramos en Fitur. En Fitur temos, hai que ir sí ou sí, é a mellor feira que temos, unha das mellores de Europa. De Europa. E unha das 3 ou 4 do mundo. Sí, o clúster de turismo asiste a 3 feiras de turismo. Empezamos con Fitur no mes de xaneiro. Ahora en marzo vamos a ITB de Berlín, sí. E en novembro pois vamos a World Travel Market de Londres. Son 3 feiras importantes no que aproximadamente pois entre 20 e 25 empresarios pois van a vender os seus negocios, en definitiva acompañamos a Xunta de Galicia, a Turismo de Galicia, pois arropando a vender Galicia. Fitur é a feira máis importante para o sector, ali nos congregamos todo o empresariado turístico non só de Galicia, sino a nivel nacional e internacional. Cérranse moitos tratos, moitos negocios. Un dato que
poño en riba da mesa. O clúster de turismo leva pois 10 anos xestionando o espacio comercial do stand, desos 1100 metros do stand de Turismo de Galicia. Xestionamos 25 mesas que poñemos en riba para o sector turístico. Este ano celebráronse 500 reunións dentro de esos 3 días profesionais de Fitur, un incremento considerable con respecto ás 400 reunións que hubo o ano pasado. Moi contento todo o sector, porque realmente se fixo negocio, hai moito interese de Galicia. Galicia está de moda, o que temos que saber aproveitar e manter e afianzar este momento que estamos a vivir. Claro, nesas 500 reunións son reunións comerciais, e se estima que pasaron os 1.400 profesionais do sector nesas reunións, tratando de ver, comparar e poder firmar contratos ou negocios a futuro. Que importancia ten, digamos que, o capital humano como diferenciador do modelo nesa proposta e nesa presentación que foi a arquitectura do ocio? Indudablemente algo que nos diferencia con outras comunidades é a forma de ser dos galegos. Os galegos, pois inicialmente somos desconfiados por naturaleza, pero todo aquel que ven a nosa comunidade acaba sendo como da familia. Por lo tanto, ese bo facer do sector, esa humanidade que ten o sector turístico galego, pois fai que nos diferenciemos de outras comunidades. Temos que seguir fidelizando os turistas que veñen a nosa comunidade, a gastronomía seguir coidándoa, o enoturismo, que son dúas patas importantes motivadoras para que a xente veña a nosa comunidade, e polo tanto que temos que seguir fidelizando a xente que ven a nosa comunidade. Esa é Galicia Calidade, somos Galicia Calidade. Somos Galicia Calidade, e aquí hai que agradecer ao presidente da Xunta que despois de tantos anos acollera esa marca que tiñamos nosa, potenciala. Xa na estrategia de turismo do clúster, que fixo en colaboración co Turismo de Galicia no ano 2015, poñamos como uns dos obxectivos que esa marca pasara a Turismo de Galicia. O presidente Rueda douse de conta rapidamente de que esa marca era a propia identidade que temos os galegos, e a acolleu e está potenciando. Os que temos algúns aniños xa recordamos. Xa recordamos, desde logo, esa marca ten uns 30, 32 anos, e todo o mundo, cando salimos ao exterior e decimos que somos de Galicia, o apellido é Calidade. Galicia Calidade. E a Galicia Calidade está en todo, non só no trato, está no servicio, está no acollemento, está nos produtos, está na gastronomía, está no mar, está na montaña. Aquí menos na neve, que somos un pouco floxos. Bueno, ¿no? este ano Cabeza de Manzanera, bueno, pois tivo moitísima neve. Pero somos floxos, non? Bueno, comparados con outros destinos. Pero no resto somos un mundo, non? Somos un mundo, e desde logo que é algo que temos que é único, que temos que seguir preservando esos recursos que temos aquí en Galicia, bueno, tratar de ofrecelos, paquetizalos para que nos coñeza cada vez máis, e desde logo tamén intentar que a xente non só veña a Galicia na temporada estival, que é unha das proclamas que temos desde o clúster de turismo conxuntamente ca Xunta de Galicia, de seguir desestacionalizando. Pero para eso temos, bueno, a semana que ven, este fin de semana, temos a Feira do Cocido de Lalín. Eso move moitísima economía local, moitísima, xa temos o entroido encima, e iso atrae, e, lóxicamente, estamos fora da campaña alta do verán, non? Sí, unha vez máis, vemos como unha serie de actividades ou festas gastronómicas están movendo e desestacionalizando o sector. O tío decías, o cocido de Lalín, os carnavales, despois ven a Semana Santa, temos unha Semana Santa importantísima en Ferrol, en Viveiro, en lugares, eu que sei, tamén na zona do Salnés, en Padrón hai Semana Santa, polo tanto, hai unha serie de eventos que axudan a desestacionalizar. A propia festa do Marisco, a propia festa do Albariño, indudablemente esas festas e esos programas como o turismo deportivo, que agora a Diputación de Pontevedra fixo unha campaña importantísima, axudan moitísimo a desestacionalizar. O primeiro circuito, o primeiro museo máis visitado de España
é o Bernabéu, non? Sí, sí. Sí, bueno, o E turismo... iso que estes días non está ben, pero... Sí, bueno, pero estánse dando de conta moitos concellos de que o turismo deportivo pois move moitísima xente, tanto a nivel turístico como a nivel comercial, porque esa xente pois ao final sí que pernota ou para en determinados hoteles, pero tamén consume. Nesta zona se celebran, nos Salnés se celebran moitos campeonatos de fútbol de sete, fútbol alevín, veñen moitísimas familias, que esas familias volverán, hoxe veñen, ou cando veñen os campeonatos, veñen acompañando as familias, pero logo veñen despois a disfrutar das vacacións. Pontevedra se confirma tamén como grande concentradora de eventos a nivel internacional, Vilagarcía tira moito, toda a comarca, toda a ría, pero tamén están despois os campeonatos ou os eventos no mar, non? Sí, os campeonatos de vela, os de vela, regatas que hai en distintos clubes náuticos, Sanxenxo, na Pola do Carabiñal, en Bayona, indudablemente todo é enriquecedor. E todo isto forma parte do turismo. E Efectivamente. forma parte do que é unha maneira de vivir, unha maneira de disfrutar da vida, de ocio, pero tamén unha maneira de facer economía. Indudablemente, sí que é certo que eu sempre digo que o turismo é transversal, que toca moitas patas e que afectan a moitas entidades, non só a nivel turístico, a nivel comercial, a nivel cultural, a nivel... Servicios. Efectivamente, entonces ao final moves unha serie de xente gracias a determinados recursos turísticos que poñemos en valor. E para unha das ofertas, valóreme estas ofertas presentadas en Fitur para o 2026. En agosto vamos a ter o eclipse solar máis importante do mundo mundial. Sí, bueno, unha das propostas que sí que se repitiu nas presentacións foi ese eclipse que vamos a ter en agosto. Pero este é singular, non? Bueno, é singular, pero é único. Non o vamos a volver a vivir. Non o vamos a volver a vivir. Os vivos non. Non sei Putin e Trump si é que o vivirán, non? Pero nós seguramente non o vivamos. Vai a ser algo excepcional, esperemos e deseamos que o tempo nos acompañe, pero sí que é certo que hai moito interés, sobre todo nos americanos, hai moitos grupos americanos que teñen contratados xa viaxes a Galicia para poder observar ese eclipse. Por lo tanto, tamén é unha forma de captar un novo tipo de turismo que veña a conocernos. E aquí os sol danos unha posición estratégica. Sí, indudablemente na zona toda, sobre todo a zona da Coruña, na zona da Coruña que vai a ter un eclipse do 100%. Sí que é certo que ao mellor a provincia de Pontevedra vai a ter un eclipse sobre un 99,5%, pero bueno, non vai a ser de noite, non vai a ser todo de noite que vai a ser na provincia da Coruña. Bueno. En Padrón máis, non? Bueno, en Padrón está máis preto da Coruña. E o camiño é un dos mellores produtos que temos xunto ca gastronomía e o viño? Sí, estou de acordo contigo, o camiño, desde logo, que é ese gran escaparate que axuda tamén a potenciar o viño. A nivel internacional? A nivel internacional. Eu creo que se fai 10 anos a unha persona lle di que 10.000 coreanos van a vir a Galicia a facer o camiño, non o creería. Sí que é certo que temos que seguir incidindo nese turismo internacional, é algo que tamén desde o clúster apostamos por incrementar ese turismo internacional. Cada vez son máis os turistas e os peregrinos internacionais que fan o camiño. O turista americano, o peregrino canadiense, o coreano, pois son turistas que ao final veñen a facer o Camiño de Santiago, pero non deixan de ser turistas. Por lo tanto, é un escaparate. Ese tipo de turistas, de peregrinos, son precursores e son embaixadores do Camiño de Galicia. O que levan e os que volven, non? Porque sí. o que vai ou que ven por referencias, pero volve a contar as súas referencias. E aquí se xuntan, digamos que o camiñante, digamos que de mochila e de albergue, pero tamén se xuntan os VIPs, non? Sí. Que poden vir en avión privado. Sí, aínda esta mañán falaba que... O que pasa é que esos son top secret. Vamos a ver, o camiño é aberto para todo o mundo e todo o mundo ten cabida no camiño. Pero ten un atractivo. Pero sí que é certo, por suposto que ten un atractivo. Ben sexa religioso, ben sexa cultural, ben sexa... E para os de baixo e para os de arriba. Para todo o mundo, e volvo a repetir, ben recibido e
desde o mochilero ou que ven no seu avión particular. Pero sí que é certo que desde fai 5 ou 7 anos vimos tamén traballando en fomentar ese turismo de unha clase superior, vale? E sí que é certo que ano tras ano se ve incrementado ese número de turista. Hai paquetes turísticos encima da mesa hoxe en día que costan 6.000 euros a semana para facer o camiño, non esos 300 euros que tamén os hai. Pero conviven todos, son complementarios. Efectivamente. Un non excluye o outro. Volvo a repetir o que pasa é que o dos 6.000 non sale na prensa por confidencialidade. Efectivamente. No, e hai moito turista que non quere, moito peregrino que non quere imágenes ou unha cámara adiante, pero sí que é certo que cada vez son máis pois a xente dun poder adquisitivo superior, que o mellor pois vai a hoteles de 5 estrelas, que vai a restaurantes determinados, bueno, pois hai xente que deixa uns cartos importantes en Galicia e que repiten. Claro, pero ven porque hai un camiño, hai unha migración no camiño. Claro, hai unha base. O que temos é que seguir construindo para que cada vez sexan máis ese tipo de turistas os que veñan a coñecemos. E aí xoga un papel importante eso de Galicia Calidade, ou a calidade de Galicia. Importantísimo, xoga un papel importante, aparte de outros factores, que se queres despois falamos, como o tema aeroportuario que tanto preocupa o sector. Temos que falar, porque eso é o que nos deixa... Ese é o que nos deixa, digamos, que a situación que temos ahora mismo, non? Sí. Porque a mobilidade turística ten dous, digamos que dous hubs importantísimos. Un é por aire, por avión, nos aeroportos, e outro é por ferrocarril e o AVE. Sí. E agora mesmo temos, en Galicia temos dous hándicaps grandísimos. Non sei de que maneira está preocupado o clúster e o turismo pola imaxen de España no tema do AVE. Moi preocupados. Isto non é un tema puntual, vale? Nos o vimos dicindo desde fai anos de que Galicia, bueno, pois que se non se facía esa coordinación aeroportuaria da que ao moito político se lle enche a boca, que é inexistente, posto que as cifras están vendo. Estáse descendendo no número de pasaxeiros, hai aeroportos que descenderon casi 500.000 pasaxeiros. Que máis descenderá? Sí que é certo que hai novas líneas, porque hai novas opcións de mercado que outras aerolíneas collen, pero indudablemente non somos competitivos con outros destinos. Co veciño, Porto. Efectivamente, sí que é certo que Sá Carneiro teñen un plan a 10 anos que os 3 aeroportos galegos non teñen, e que non van a ter, porque Coruña vai a mirar sempre para Coruña, Santiago para Santiago e Vigo para Vigo. Polo tanto, esa coordinación tradúcese en descoordinación aeroportuaria. Os galegos xa vamos ao Porto a coller un voo, casi 800.000 galegos imos ao Porto a coller un voo. Salimos ou entramos. Efectivamente, está a 1 hora e media desde Vigo, a 2 horas e cuarto desde a Coruña, pero sí que hai casi 90 voos internacionais no aeroporto de Sá Carneiro. Por lo tanto, ese turista internacional pois está vindo a través de o Porto, bueno, pois hai que velo tamén como un aliado a hora de entrar xente en Galicia. Pero na mesa, digamos que na mesa de negociación Xunta AENA ou Galicia AENA está o clúster de turismo, deberá de estar... Está o clúster de turismo, pero a AENA nunca lle vai interesar que se potencien as rutas internacionais. A AENA o que lle interesa é levar xente dos 3 aeroportos de Galicia a Madrid. Non lle interesan as rutas internacionais porque senón o número de pasaxeiros descende en Madrid ou descende en Barcelona. O que non pode ser é que un galego para ir a un determinado lugar, como pode ser Berlín, ahora que teñamos que pasar, nos teñamos que levantar ás 4 da mañán para coller un avión ás 7 da mañán en Lavacolla que nos traslade a Barcelona e esperar 5 horas en Barcelona para ir a Berlín. Eso non podemos competir con outros destinos, como pode ser o Porto, que ti colles un avión en Berlín e te traslada ao Porto directamente. Por lo tanto, mentras non teñamos esa mobilidade aeroportuaria, pois... En 150 kilómetros temos 3 aeroportos. Sí. E entre os 3 non facemos un. No, por eso nos decimos desde o clase de turismo que oxalá un dos 3 se privatizara. Non que se cerrara, que se privatizara. Ou que se especialicen. No, que se privatice. Bueno.
que se privatice, porque non van a chegar a un acordo en especialización, porque os de Vigo tamén queren chegar a Londres e queren chegar a París, porque son dous hub importantes, pero de Coruña tamén. Habrá que ir a medias, habrá que poñer un. Eso non existe. Ou ningún. Eso non porque existe. ao final quedamos sin ningún. Eso non existe para algún alcalde. Se non quedamos sin ningún. E o AVE, non só que só temos desde Ourense e Madrid son 2 horas, pero ir de Santiago a Ourense casi son outras 2 horas. Bueno, no, Santiago-Ourense son 35 minutos en AVE. Santiago-Ourense. O que é increíble é que tardes 2 horas e media en chegar desde Madrid hasta Ourense, pero que tardes 1 hora e media en chegar desde Ourense a Vigo. Porque o AVE ten que entrar en Santiago e Santiago a Vigo. Casi duplicamos. Casi duplicamos, polo tanto, non é competitivo, é dicir, hai moitos vigueses que en vez de coller o AVE en Vigo, van a Ourense a coller o AVE. A pregunta é sempre, por que non hai máis conexións? Porque se hai máis conexións de AVE, redúcese o número de vuelos. E se se reduce o número de vuelos, algún aeropuerto non é de primeira, pasaría a ser aeropuerto de segunda e tería que cerrar unhas determinadas horas. O sea, é a pescadilla que se muerde a cola. Pero o problema témolo aí. Sí, o problema témolo aí. E como salimos de aí? É moi difícil salir de aí mentras estos 3 alcaldes sigan pensando no seu ombligo. Hai que pensar en 7 palabras que é Galicia, os grandes perjudicados aquí neste caso somos os galegos. E a imaxe que estamos tendo nos últimos tempos cos accidentes, os problemas no mantemento das vías e todo isto, sí. A imaxe exterior, eu outro día, a semana pasada, o director xeral de Turismo, o señor Merellés, lóxicamente estaba moi preocupado pola imaxe de país e os, digamos que non sei en Galicia, que non teño datos, pero as cancelacións que se están producindo son preocupantes. Moi preocupantes, volvo a repetir, hai algún aeroporto en Galicia que pois vese incrementado por 2 ou por 3 o número de cancelacións, porque é moi difícil aterrizar en ese determinado aeroporto pois condicións meteorológicas, e indudablemente tamén as conexións ca meseta tamén son deplorables en algúns tramos que parece corredoiras. Indudablemente o mantenimiento non existe, indudablemente o vimos como algunha ponte da autovía que une a Coruña ca meseta pois caeu fai 2 ou 3 anos, esperemos de que non haxa outra desgracia e, volvo a repetir, o mantenimento que se tiña que facer non se está a realizar. Xa me comentou antes un poquinho as feiras do ano 26 deste ano, pero o ano 27 este é o preludio. Estamos ás portas. Ano Santo, iso é o Mundial de Fútbol, non? Sí, é o gran escaparate, é a forma tamén de seguir atraendo turistas á nosa comunidade. Eu quería poñer unha espita encima da mesa que queda moito por facer a nivel turístico e temos capacidade para acoller a máis xentes. Indudablemente o sector está preparado, é un sector formado, cada vez ten moita máis formación, desde logo os nosos establecementos están á vanguarda, hai unha renovación importante gracias tamén ás axudas por parte da Xunta de Galicia e das administracións, estás facendo unha boa promoción de Galicia, eu aquí tamén quería poñer en valor, por exemplo, a Mancomunidade do Salnés, que recentemente pois fixo unha viaxe a China para intentar atraer ese tipo de turista, desde logo... E en Fitur estuvo o embaixador, recibeu o embaixador de China. Pero desde logo non me parece lógico que certos políticos critiquen cousas sin saber os motivos. Por lo tanto, eu creo que ali se fixo un traballo importantísimo por parte tanto da Mancomunidade, a cual lle agradecemos poder acompañalos. Eu podo decir que das empresas que nos levamos, pois xa hai unha que está traballando cos chinos e que van a empezar a traer pois chinos e van a empezar a levar tamén galegos a China. Por lo tanto, ten que haber sinergias, ten que haber búsquedas de colaboración, é un mercado que vai a dominar o mundo, que son 1.000 millóns de chinos. Vai a dominar máis. Efectivamente, é desde logo que nos levan moito de ventaxa
pois tanto a nivel digital como a nivel de bueno, pois de comunicación e de todo tipo de planificación, e de planificación a largo plazo. Temos que ir rematando, pero antes da última intervención me gustaría que o ano pasado foi ano de récord en todo, a nivel turístico. Este ano, tendo en conta que o ano que ven é ano santo, ten que mellorar moito, e temos 2 anos por diante. Se este se consagra como un pouquiño mellor que o 25, o 27 será o Mundial. O sea, hai 2 anos de, digamos, que de que todo apunta a que todo ten que ir todavía mellor. Sí, debería ir mellor eso con levar tamén a unha maior rentabilidade das propias empresas. Sí que é certo, aplaudiríamos si é que somos capaces de que as empresas turísticas poidan manter a súa actividade máis alá de 6, 7, 8 meses. E iso querría decir que o estamos a facer ben no tema da desestacionalización, que podemos manter postos de traballo máis meses que os da temporada estival, e isto desde logo ten que seguir habendo unha colaboración pública-privada que tanto demandamos desde o propio clúster. Para rematar, diga o que vostede queira un minutiño como resumen deste paso por aquí ou das perspectivas que están encima da mesa ou que ten o clúster para este ano 2026. Nada, que seguimos esperando pois a todos os turistas na nosa comunidade, que temos cabida para máis turistas que nos veñan a coñecer e que desde logo que o gallá que se sintan como na súa propia casa. Don Cesario Pardal, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falimos, como presidente do Clúster de Galicia, Clúster de Turismo de Galicia. Hasta unha vindeira ocasión, lle damos as gracias e as boas noites. Moitas gracias a vos, boa noite. Moi boa noite. Nos vamos a publicidade, damando os patrocinadores, volvemos dentro dun instantiño e analizamos a situación política no Concello de Porto do Son dende o punto de vista do portavoz do Bloque Nacionalista Galego, con Balbino González. Non o perdan, dentro dun instantiño estamos de novo aquí.